Si llegan, volverase nos sons do motor esta fin de semana. Celebrase a quinta subida a localidade. Logo de anos en organizarse a xoven escudería DTD, Motorsport animouse a recuperar a competición. Arredor de 20 pilotos participarán na prova, puntuable para o campeonato galego de montaña. Haberá 6 mangas, 3 o sábado e 3 o domingo. O primeiro día comezarán as 2:30 da tarde, coas probas de entrenamento e o segundo, as 9:30 da mañá. O tramo será dende a Carixa ata o Castro. Esa carretera, pois desde o pobo de Merza, todo o que desde Merza hasta Carixa, esa zona vai a estar cortada, e despois, bueno, pois xa todo o que é o trazado que vai desde a área recreativa hasta, digamos, hasta o Castro. Dende o Concello apoian a iniciativa. Consideramos que estas asociacións que son moi importantes, temos pensado traballar e facer non probar destas cousas, pero ter iniciativas para a xuventude, para os cativos e apoiar as asociacións que son como eles. A alcaldesa animou a organización a que continue coa iniciativa tamén nos vindeiros anos.